A editorial Álvar Ellos, Fernando Franjo como autor, vén de publicar Memorias do Café Derbi, 1929-2020. Partindo dunha documentación previa moi escasa, o autor fai un libro que sirve de homenaxe a estes casi 100 anos deste café, que foi un emblema para Santiago e tamén para Galicia. E a través de recollidas de testemunhos dos habituais do café, de coleccións particulares, de fotografía, de arquivos persoais, pois con máis de 130 fotografías, fai esa homenaxe que dun sitio que a verdade é que formou parte da vida de moitos composteláns e pola que pasearon tamén xente pois moi coñecida como Cunqueiro, Valle Inclán, distintas conversas que se mantiñan ali, tertulias, unha parte importante da nosa cidade.